Colléronche? Si, ven agora ao 102 a buscarnos. Rapaciñas, que facedes aquí soas? Joder, dicen algo, como pasarinho o gato. Ides moi guapas. Non queredes compañía? Veña, que podémoslo pasar ben. Ola, vémonos esas 5, entón. Como? Ti flipas. Como que non, se me dixeches que quedábamos? Esta soña. Eu non vou a quedar contigo nin de broma, xa quedei con estes. Esperad un momento, rapaz, esperad un momento. Que faz aquí? Non deberes estar na casa estudando. Xa rematei. Inda por encima cos imbéciles estas, todas solteiras. Seguro que estades a falar de homes. Pero que dis? E que faz así vestida? Que queres? Gustarlle a alguén, non? Só estou pasando o rato coas miñas amigas despois de tanto estudar. Non estou ligando nin o pretendo. Bueno, xa chorarás, xa. Logo non veño. Non podo perdoarte. Por favor, perdóame. É que como estiveches estudando, quedei con ela e pasou o que pasou, pero eu quérote a ti. Entón se eu non estou, xa vas con outra. Es que case non nos vimos. Pero que te verá que ver? Se me queres, non vas con outra. Se me coidaras como merezo, isto non pasaba. Vedes, xa recibín outra mensaxe súa, non me dixen paz. Pero non ves que isto é acoso? Eu flipo. Non podes consentir isto. É que mirado que me pon. Ameaza con acabar con todo. Pero que quere dicir acabar con todo? Está dicindo que se suicida se deixo? Non podes aguantar esta chantaxe. Ninguén pode ameazarte con quitarse a vida por querer romper unha relación. Claro, é que non debes entrar no seu xogo, con iso consigo que quere. É que eu se lle expliquei que quero estar soa, e que non sinto o mesmo que a él. Pero despois disto, eu xa non sei do que é capaz. Con quen estiveches falando onte a noite? Eu? Con ninguén. Non recordo falar con ninguén especial. Pero non me mintas. Non estou a mentir. Pero, a túa hora de última conexión é as 2 da mañá. Eso non pode ser verdade. Con quen estás a ligar? Eu con ninguén. Non estou a ligar con ninguén. Tiña exame, estaba ata tarde estudando. Últimamente estás subindo unhas fotos ao Insta, así que non creo que estiveses estudando. Se de verdade me queres, péchao. Hola. Hola. Ti non tens nada que contarme? Non sei a que te refires. Ti saberás. Como? E logo, quen é Fernando? Un compañeiro do conservatorio. Un compañeiro, pois, moito habla con el. Ti como sabes quen é Fernando e como falo con el? Porque che collí o móvil. Como? Por que coñeches meu móvil? Non podes facer iso. Se non tiveches nada que ocultar, non te preocuparía que coñece o teu móvil. Estas e outras moitas situacións son violencia de xénero. Ningunha de nós debería ter medo a sentirse intimidada e acosada na rúa. Ninguén ten dereito a controlar a túas amizades nin a túa vestimenta. Nin en que empregas o teu tempo de lecer. Ninguén pode controlar as túas conversas, nin as horas de conexión. Nin exixirche que borres as túas contas das redes sociais. Chantasear a alguén que quere deixar a relación é intolerable. Coller o móvil sen o permiso da persoa é unha falta de respeto á súa intimidade. Humillar a parella diante das amistades é inadmisible.
culpar a parella da túa propia infidelidade e manipulación. As relacións amorosas deben basearse no respeto. Debe haber comunicación, cooperación, confianza, empatía, afinidade e, sobre todo, liberdade. E non consistas nada do que acabas de ver e axuda as persoas que están sufrindo. Contribúe a acabar coa violencia de xénero.